Claro, me la tengo, yo no veo. A ver, ¿ven? Hoy no me ayuda de Lidia. Mira como muller morta de ser unha publicidade terrible para unha barra. Marchando, un equilibrio amoroso por unha muller espectacular. Ti non crees que unha muller como a min é un froito demasiado difícil de alcanzar para un monstro da tua idade? Que va, princesa, déxame facerche voar. Paso de ti. Mandarme decir